Somos nada, é o enterro da sardiña, é o último día o enterro da sardiña. Ai, Dios mío, como é que estábamos no entroido, Dios mío. É que chegue este día, que necesidade había de que chegara este día, Sempre se van os millores. Sempre se van os millores. Con esa grasa que ten, verdad? Como pinto. Ai, con pan de millo que vou hacer. Ai, Dios mío. Mira que o temos pasado ben, Mira que o temos pasado ben, Pero polvo somos. Polvo nos convertimos. Ya estamos cos polvos. Verdad, Toma, anda, toma, que non te taxa. Ai, como pesa isto? Mirad unha cousa, pero polo menos teremos algo que cociñar hoxe, non? Pois a ver que nos trae Marcos de Almofrei en Cerdedo Cotobada. Ai, Dios mío! Boas tardes, amigos. Eu son Marcos dende Almofrei. E hoxe estou un pouco triste, estou de loito, porque hoxe mércoles de cinza acaba o carnaval. E por eso hoxe eu fixen uns chocos na súa tinta, na comida escura, como o meu loito. Eu pido aos cociñeiros que fagan tamén unha comida escura, negra, como o loito que creo que todos sentimos. Pero eso sí, que estea deliciosa. Bicos a todos. Ai! Por que poñedes música animada? Claro, quen baila eso? Morto o burato. Non estamos animados hoxe. No, bueno. Claro, nin tan mal. Nin tan mal. Pois comeza, señoras e señores, a nova época. Rematou o entroido, pero seguimos cociñando na Voltas co Prato porque pasan das 4:30 e son as 5 menos cuarto da tarde e aquí estamos cociñando como todas as tardes na televisión de Galicia. Xulio Mato, Marcos pedía cociña escura. Pois escura. Que vas facer? Mira, un guiso negro. Ajá. Un guiso negro con pescada. Más puro imposible. Sabes o marmitaco? Sí. Pois vamos a facer toda a base do marmitaco, Sí. pero vamos a poñer negro como a tua conciencia. Pois teño unha pregunta para vos, antes de que me digas ti. Receitas escuras. Por exemplo, temos o arroz ao mellor con tinta, non? De choco e tal, que é moi escuro. Receitas escuras. Xulio Mato, veña, dime unha. Arroz negro. Vale. Dime outra, Xoanqui Amixeiras. Non me vale, Xoanqui Amixeiras. Xulio Mato. Chocos en su tinta. Non vale, Xoanqui Amixeiras. Mousse de chocolate. Mousse de chocolate vale. De marrón. De chocolate tamén Bueno, vale. chocolate escuro. negro, non con leite. Figos. Cachopo minero. Cachopo minero. Cachopo minero. É verdad. Calquera cousa o carbón. Exactamente. Os asturianos teñen un cachopo que é o cachopo mineiro que fan como o rebozado escuro, así, non sei que lle botan para que quede oscuro. Entón parece, pois un Pimenta, pode ser. É como carbonara. carbonara. Carbón 12. Carbón 12. carbón Vale, 12. Ostras, no, que gañou, Imos facer receitas escuras, Xulio Mato vai facer como unha especie de marmitaco aí a túa. Guiso negro. Guiso negro. Guiso negro de pescada. Perfecto. Negro, Que sí, Xoanqui Amixeiras. Eu vou facer unhas fabas negras con unhas pedras de bacallau. Tamén negras. Pedras de bacallau, dixes? Sí, pedras de bacallau. E despois vou facer unha allonesa de allo negro con tinta de chipirón. De calamar, de lura. Que te parece? Moi negro todo. Pois, atención. Sí, está ben. Todo negro na Voltas co Prato, cociñamos receitas escuras como a tristura que nos consome no día de hoxe. Imos con Xoanqui Amixeiras, veña, arrancamos para lá. Epa! Cocina as fabas, mira. Habas. Auga, unha cebola inteira, un par de dentes de allo. Eso xa está cocido, son as fabas estas, postas ao romello dun día para outro e cocidas, sin máis, non ten nada máis. Isto faise moito en Sudamérica. De feito, cómeno a diario. Isto meten en todo, nos tacos, en tal... Efectivamente. Entón, que vamos a hacer? Secalas con un pouquiño de manqueira aquí na tixola, sin máis. De manqueira? De manteiga. Ah. Sí, aquí na tixola, vale? Que xa metemos Dixo aquí. manqueiga, verdad? Manteiga, porque, home, ti tamén buscas o punto. Aí está. Buscas o puntiño aí. Voy a dicir á xente da casa primeiro que nos sigan @Voltas co Prato porque non nos dixíamos ao principio do programa. Seguídenos como sempre en @Voltas co Prato porque temos un concurso fotográfico gastronómico espectacular. Enviádenos todas as receitas que fixestes durante todo o entroido, vale? Receitas de primeiro prato, segundo prato, de sobremesa, o que fixerades, enviado @Voltas co Prato, perdón, que me sairá. E saberemos este venres quen é o quen é o gañador ou gañadora dun fantástico, maravilloso, ilustrísimo, increíble libro de receitas do Voltas co Prato. Que tires?
Auga con gas. No, pero que tiraches por aí? Auga. A botella de auga. A botella de auga. Caiume. E ademais queremos que nos chamedes ao 664-483419 porque repartimos cartiños 50 euros dunha vez e 50 doutra no Voltas co Prato a televisión das choradas hoxe. Porque hoxe... Mira, estou facendo tempura. Ai, perdón. Seguimos, Joanqui. A ver, cara, tanta violencia, macho. No, estaba actuando un pouco, non? Un pouquiño de fariña de trigo. Ostras, como ves, Un pouco... É que, se non andas cas túas cousas... Vale, un pouquiño. Teño que impoñerme de algún xeito. A ver, espera, repítemo todo desde o inicio porque son sincero, non che fixen caso. Auga, non, como sempre. Entón, auga con gas. Estou facendo tempura. Sí. Para despois fritir o bacallao, pasar por ela, vale? por Unha elas fritura pelas, negra, efectivamente. Entonces, para eso, bótolle un pouquiño de fariga de trigo e un pouquiño de maicena. Coa auga con gas. E aí está. E tamén, o que vamos a facer é apartar as xemas aquí e mesturalas ca tinta, vale? Ah, a xema en sí. Sí, a xema en sí, a parte grasa. Por qué? Porque con mellor se mestura, senón con un pouquiño de auga. De feito, despois, cando vayamos a facer, mestura sempre moitísimo, grazas, moitísimo mellor. De feito, despois, cando fagamos a maonesa tamén, vai a levar, vamos a diluir con un pouquiño de auga. O sea, que o faz porque mestura mellor. Sí. Bueno, O sea, aparte que queda, aparte que a máis xema, rico, non? a xema, claro, axuda moito, sabes, a ligar. Vale. Que guai, Claro, e agora, cando lle metemos... Aquí tiñen unhas tiseiras. Queres ti? Unha cousa importantísima, No, non necesitas. É que a vexo un pouco afectada, co tema de que acabou o entroide, ademais. Sí, non, normal. A sardilla era moi querida. É certo. Ai, Pode decir unha cousa, caño? podes decir o que queiras, Joanqui. É que a tinta de calamar ten que ser mercada. Non pode ser, non podemos sacar un chopo ou unha luva e quitarle a tinta, porque está sin procesar e pode ser tóxica. Ah, bueno, pues é un detalle. Eu creo que debería ser un superconsello. É un superconsello, sobre todo, cando vas a facer a maionesa. Espera, vamos... A ver, este ten lógica, non? Por sanidade ten lógica. Hoxe temos un... Superconsello. Non sonou, pero dá igual. Espera, vámonos facer outra vez. Espera. Hoxe temos con Joanqui Ameixeiras un... Superconsello. Tamén quedou daquela maneira, pero non podelo decir. Podo decirlo. Vale, de acordo. Cando manipulemos con tinta de chopo, calamar, polvo, etc., si é natural, si é quitada do bicho, temos que facela sempre, cociñala sempre. Nunca podemos comela en cru, de acordo? Cando queremos traballar con ela en cru, por exemplo, facer unha maionesa ahora mismo, darlle o toque negro, sempre que ten que ser unha tinta que este empaquetada, porque si xa está procesada e pasado por unos niveis mínimos de calidade. Gustouche? Ben, gracias. Un aplauso, Gracias, xente que valora o arte. Bueno, pois, Joanqui está mesturando a súa tempura, xa vedes que vai escurecendo con esa tinta que lle meteu de choco, e imos con... Xulio Matos. Peixe é alimento que todos devemos comer ao almoço, ao jantar e ajuda a emagrecer. Escoita. Seja grande ou Escoita. pequeno, coma peixe a miúde. Teño un colega e compañeiro desta casa, da Televisión de Galicia, que no entroido estivo en Portugal vendo ao Kim Barreiros, Bueno, nun concerto. e non lle falou de vir ao programa. Tiroulle así o teléfono do programa. Sí. Sí. Caso. No, tiroulle o teléfono do programa e o Kim, sí. Canto é? Dixo o Kim, canto pagamos? Dixolle pa que era? Non. Home, E pois- tiroulle o teléfono do programa Igual, se hai papatoria... e dixo o Kim, Sí, sí, en serio. sí, Estás dicindo en serio? sí. Sí. A ver, que o estivo Bueno. vendo, sí, que lle tiraba o teléfono, bueno, non. pues eso. Mira, vamos a ver. Marmitaco, que leva un marmitaco, sabes? Sí, pero vamos decirte. Porque creo que sei que leva pois, un sofritiño de, por exemplo, allo, pimento verde, igual un pouco de cebola lle botache, Moi non? ben, moi ben, Incluso moi ben. sal pa que sue. Moi ben. Tomate, claro, marmitaco leva tomate e tomate chouriceiro.
Pimiento. Pimento chouriceiro. Moi ben, moi ben, moi E ben. despois vexo que tes tamén por aí... Estás feito un astrólogo, Sí. Como Vexo que adivinas. tes por aí moito sal gordo, non? Sí, no, é o sal, que elegimos ese sal Loureiro. para matizar. Mira, vamos a botar, xa que non está Begoña, unha pa min e outra pa Begoña. Aí, veña, un día. Isto non se enterra todos os días. Vale, mira, xa temos o refritillo casi listo. Entón, agora que vamos a facer, en realidad, as patacas do marmitaco van cocidas e van, unha vez que temos todo isto pochadiño, botamos o caldo e botaríamos a pataca. Pero vamos a refogar un pouquiño aí, vale? Vamos a facer, porque isto é a voltas con prato, vamos a dar unha voltiña. Como estás, Vamos, teño aquí unha pataca de media, pero cortamos a finiña porque como non hai trampa, vamos a facer así. Vamos a refogar. Cando fixemos trampas, Ai, perdón. Non me pises. Cando É que fixemos está no trampas meu territorio. Neste programa. Nunca, jamás. Mira, agora que vamos a facer é... Vamos a meter aquí un chorrete de viño blanco para que nos evapore rápido e nos axuda a que empece a cocer a pataca, vale? Vale. Con guai, Isto vai estar boa, Creo que é o estar moi momento bo. de que veña ver o convidado. Veña, pues que va. Veña, pois recibimos cun forte aplauso a Marcos de Cerdedo Cotobado. Un aplauso por él. Boas tardes, moi ben. Boas tardes. Pues triste e apesadumbrado, pero Ves. contento de estar aquí. É que cando acaba o entroide é como un pouco triste. Bótate un pouco, Sí, sí, un sí. pouco triste, non? Sí, faltan cousas, pasouse moi ben, entón quedan vacío no programa. Celebrades moito ali na túa zona, o entroide. Se celebra, Sí, sí. porque hai zonas de Galicia nas que hai, pois, ao mellor, non hai desfile, sabes si que hai trola, pero non hai tanto desfile, tal, bueno. Como é a túa parroquia? Que me dixeron por aí, bueno, a xente do público, que a parroquia, por riba de todo, que é a máis bonita do concello. Eso por riba de todo, por Como é? suposto. Sí, a máis bonita. Pero como se chama? Como era? Almofrei. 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 Non vou ser eu que negue que é a parroquia máis bonita de Cerdedo Cotobado. Hai que ir a ver o Ponte Romano. Por favor, Único. Por favor. Non pa tirarse, pa velo, Pa velo. Hai cada un. Aí cada un. Bueno, Xulio Mato traeche unha receta así oscura, non? Da tristura do día de hoxe, Xulio, conta. Primeiro, benvido. Moitas gracias. Mira, ti querías receitas negras, verdad? Aí, Oscuras. Sí, señor. Mira, a mí gustaba moito, o guiso que máis me gusta a min de peixe é o marmitaco. Vale? Neste caso non vamos a utilizar o bonito, pero vamos a utilizar unha pescada. Por qué? Porque quero que destaque co guiso negro. Vale? Entón, mira, teño aquí Que contento o refritiño dices, xa. É que me gusta moito o marmitaco. Teño aquí o refritiño xa de allo, cebola, pimento verde e as patacas, que ves, xa empezan a cambiar de cor e xa están empezando a cociñarse. Vamos a Esa cheira botar ben. Sí. un poquinho de tomate triturado. Un poquinho, bueno, un bo chorretón. Un bo... Vale, isto o que vamos a facer despois é poñelo negro. Negro, vale? Ostras, coa tinta incluso lle cambias a cor toda ao tomate. Claro. Sí, de feito, cando fago chocos en sutura, boto tomate triturado tamén. Ah, sí? Sí, me gusta que tiene de tomate triturado. Entón, mira, ahora vamos a deixar que reduza un poquinho de tomate, vamos a mollar con caldo de peixe que temos aí, e despois aí vamos botar a tinta. Jope, A tinta ao final de todo, Jope. Ti és de peixe ou non? Non moito. Pois tes dúas de peixe. Ah, non é moito de peixe. Non moito. Tes unha dúas? Pero Madre mía. son máis de pulpo. Bueno, a ver, Si conta como peixe. claro, eu dicir, pulpo. podémolo pasar como peixe o pulpo, Sí. non? Sal do mesmo sitio. Sí, xa, claro. Inda que é un cefalópodo sal Claro, do mesmo tamén salen sitio. os barcos do mesmo sitio. Sí, bueno. Que razón. E as lapas. Exactamente. E os submarinistas. Está. Bueno, mira, Ai, xa, que ves como parvo. xa empezou a espesar e xa temos aí o gordecho? Pois estou facendo todo a lume fuerte, E agora vamos a botar o caldo de peixe e vamos a baixar o lume. Para que vaya despaciño aí, chup, chup. Ole. E a ver se nos falla a pataca. A ver se nos fai a pataca. Que che parece a idea, Marcos? De momento, perfecto. Sí? Compras de momento? De momento, sí, Ou sí, deixela sí. en cuarentena? No, está ben, está ben. Moi ben, pois este é de Xulio Mato, unha boa receita para afogar as penas Sí. deste mércoles de 5 de un terro de Sardiña. E imos con Xoan Camixeiras, veña, por favor. Imos lá. Aquí está. Boa ben, tarde. está. Encantado. Moi ben. A ver, Xoanqui, contalle que é o que a estás ver, a poder conto. ti. A ver. Estou pasando un pouco por fariña para que agarre mellor o amoado, non? O amoado, sabes que se deixamos a repousar unhas 3 horiñas sempre colle de consistencia. Por eso apuramos un pouquiño metendo da fariña. Ajá. Penso, claro, o meu é bacallao. Por que escollín esta parte? Porque claro, metemos un lombo, como fai aquí o compañeiro, e tens Claro. que triunfar. E arrumbas moito, non? Claro. Que pasa? Que gustame o crocante cando queda, ao ser irregular, sabes? Agarra e salen puntos de crocante. Ai, Non é sí, tan máis liso. rico, máis. Queda máis rico. Ah, é Claro. poliédrico. Tempura negra, as fabas negras e a mayonesa de allo negro. A mayonesa de allo negro, que eu uso moitísimo,
está moi boa. Nunca queda de cor negro, queda de color moi bonito, queda unha cor como na cara. Consta unha cousa, está moi boa, pero tenche que gustar o allo negro, E non che gusta? A min sí, pero A mí me encanta. xa me teño encontrado con xente que como que non lle convence moito o sabor. A ti, o allo negro, que tal? Sí. É que hai xente que... Efectivamente, bueno, o que hai que xogar é cos ingredientes, é como a oliva negra. Eu non sei facer un recheo de carne e tal sin botarlle un pouquiño de oliva negra e atoparme de vez en cando. En cambio, a metes só na boca e cuidado. É máis invasiva, igual, non? Efectivamente. Entón, por aí temos que xogar. Pero non solamente pasa con cantidad de alimentos. A salsa de soia, que é un potenciador de sabor que flipas, como molle solamente a salsa, que é un petardazo aí de sal na boca, que non pega ben. Está me gustando que estás moi metido no leitmotiv do programa, Oliva negra, salsa de soia, todo oscuro, Todo oscuro, estamos falando, claro. Está me gustando que estás concentrado. Marcos, ti que tamén tras chaqueta negra. Tamén, hai que estar a xogo. Exactamente. Quero que me digas cal das dúas levarías para a túa parroquia, para a túa xente, para Almofrei, para Cerdedo, Cotobade, para onde queiras. Vou decir que de principio as dúas, pero... Bat. Na familia da miña muller Sí. é xente brasileira. E vexo a luz negra. Isto é de viaxe en Brasil. Exactamente. Meu tío todos os días. E chegou casi 100 anos, El tomaba, desayunaba todo isto é como a pataca aquí. Ah, vale. Entón, de momento, por interese familiar, vas ir con Joan que Meixei. Sí, despois hai que probarlo. Despois xa veremos. Exactamente. Bueno, pois Hai que probarlo. Ti non mires mal, Xulio Mato, e busco uns feixóns. Estou mirando o que comen a diario, non vexo eu. Bueno, vouche pedir que vayas á zona de sufridores, que te sentes ali e despois chamamos. Perfecto. Vale, vamos a dar un aplauso e un agradecemento por estar con nós con a Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Señoras e señores, hoxe enterramos a sardiña e despedimos oficialmente o Entroido. Parece ser que este curioso paso fúnebre representa a intención de enterrar o Entroido e os seus excesos para deixar paso á Coresma. Pero, por que unha sardiña? Pois son moitas as teorías, pero a máis estendida conta que no século XVIII mandaron a Madrid desde a costa unha carreta de sardiñas para pasar a Coresma, porque a tradición católica estipulaba 40 días de privación e abstinencias varias, todo un drama. O caso é que por mor da longa viaxe chegaron todas as sardiñas podres e houbo que enterralas. Este acto mesturouse cos restos que quedaban do Entroido na capital e quedou unha ceremonia ben estrafalaria, pois que chegou ata os nosos tempos. Chegan días de privación e abstinencias varias, por iso hoxe todos son cholos. Pero tranquilos, que en A Voltas co Prato imos dar receitas para pasar a Coresma case tan ben como se fose o Entroido. Por favor, como digo sempre, seguídenos en A Voltas co Prato, porque aí temos case todas as receitas e, ademais, estamos con o noso concurso fotográfico gastronómico, vale? Así que mandade as vosas fotos de Entroido e mandade moito humor. E incluso poderedes interactuar con magnífico, increíble Xulio Mato. Gracias, señor, soy N-E-G-R-O. N-E. Son que? R-O? Ti vai. Orgulloso, porque ser negro es hermoso. Soy N-E-G-R-O. Negro. Vale. Moi ben, moi ben. Sí. Donde sacarán os temas? Somos moi Men in Black, ti máis eu, Sí. Moi Men in Black. Sí. Eu pídome... Will Smith son eu. Smith. Non, son eu. No, home, non. Porque está máis novo que o outro. Eu son máis moreno. Pero está máis novo que o outro. Pero eu son máis moreno. Pero ti eres máis vello. Ya, pero máis moreno. Máis moreno. Bueno, mira, vamos a facer dúas cousiñas, Sí. xa que aproveitando que viñeches. Mira, teño aquí unha rejilla, ves? Non sei se ve Eu na sí, casa. a xente da casa vai no ver agora. Mira, vamos a ver agora. Sí, iso, queima os dedos, queima os dedos. Ves? Sí. Eu tamén. Estáse vendo. Vale. E temos un poquinho de agua debaixo. Entón, para que nos quede máis blanquiña e non se nos estropee, vamos poñer aí os lombos de pescada. Vale facer como ao vapor. Como non? Ao vapor. Entón, vámoslo meter aí e deixamos que se nos vaya facendo, Isto vale? poderíamoslo considerar un superconsello ou No, a isto xente... é un cocedero de vapor caseiro. Vale. Caseiro, Vale. Se tedes na casa eses cocederos de bambú, pois tamén valen. Se tedes a aplicación na trituradora esa que é carísima, que tamén ten o... Tampouco é tan cara que teño eu, non foi tan cara. O aroma, sí, porque xa regalaron. Non, porque comprei do Lidl. A das lentellas. Pero esa non é igual de boa. Ah, que a outra? Eu só digo, se cara é por algo. Bueno, Vale, non vamos decir a temos marca. aquí o guisiño, vale? Xa dixo no Mira, supermercado, non vou decir a marca da chisma. mira, vamos quitarlle. Pero Xa bueno. sabes, eu lavei as bolsas, vale? A bolsa, como ben dixo Xoanqui, Porque sempre faz o mismo, atención ao que vai facer, Aquí a tinta ben pasteurizada, como ben Sí. dixo Aí Xoanqui. vai. Vale, entón Tira a bolsa. eu meto aí
Mete os meneos, porque desa maneira vai me soltar toda a tinta. Mira, que negrura. Mira, despois tes un hater. Sí. Tes un hater en redes sociais que di que és un porco. Bueno, non me importa. Non te importa? Non se pode gustar a todo o mundo, cando queira, lle enseño como teño habitación de recollida. É de limpa. Que podes lamer no chan da habitación. Podese comer no chan. No chan. De feito, ás veces cómese. Sí. No. Cuidado con outra pote, xa estás liando. Xa está, no, que non quero que Mira o vapor, xa cociches en auga. Claro, xa está, no. En vez de no vapor, cociches en auga. Que cocina en auga? Non, no, home, non. Co que subiu eso? Bueno, subeu a espuma. Estou me sentindo un pouco... Un pouco que? Segurata. Sí. A mí estáme rompendo un poquinho a cabeza. Mira, vamos a ver se dou encendido esto outra vez. Porme nervioso, cañotas, cando me falas así de bravo. Sí. Aí está. Que eu tamén viño un entierro, non... Bueno, mira, o guiso xa ves, verdad? Negro. Vamos a quitar a bolsiña que temos aquí. Ves, mira como saco... Ainda queda dentro o plástico. No, ese é a cor que ten. Vale. Se facemos isto é moi importante lavar con agua e xabón a bolsiña, vale? Antes. Home, claro, durante non. É que dice, facemos isto... No, claro, se vamos botar aí a bolsa, que pasa? Que desa maneira evitamos pingarnos todos. Ou utilizar uns guantes, como lleva como Xoanqui. Bueno, pois eso, temos eso aí. A merluza cocendo, vamos a botar tamén a carne de choricero no guisiño. Botamos o último de todo a carne de choricero porque pode facer que se nos agarre, vale? E a tinta tamén. Tanto a tinta como a carne pode facer que se nos agarre. Entón, vamos a deixar. Pero ahora xa é cando está un pouco cocendo, non fervendo un pouco. Ahora xa está chup. Vale, deixamos a Xulio. Vou fritir pan tamén, vale? Fritindo pan, e imos con Xoanqui Ameixeira. Hola. Moi boas. Mira o que teño aquí. Guau, Vas a que probar chulo. esto, No, vas a probarlo. O rollo non é chulo, de verdad. Si eu sei que vai estar bo. Moi rico. Vale, pues Pois o bacallao. Encántame. Pois o bacallao frito e crocante é unha fantasía. Pero casi prefería que enfriase un pouco. Aquel, queres probalo? Sí, claro, pero... Toma, no, este está ben. Toma. Pequeniño. Toma, que corre un trozo, despois como o resto. A ver. Está moi bo. Joder, claro, coño, que está boa. moi Que bo. esperaba. Aquí ainda que perdamos, os que perdemos, eu o digo, claro, pásame moito. Defendemos a receita a morte, macho. A que está moi boa. Está moi rico, Pois xa está, non hai nada máis que decir, señoría. E o único que ten é facer a tempura, ter auga xeada, o bol quiteino tamén do congelador, sabes? Sí. Para que collo crocante. Está moi bo, No, está moi bonito. Déjame papel. No, este pa min. Bueno, pues dame un pouquinho. Toma, que este pa, que te iba a sacar o pan. Aí vai toda a Outra vez, pescada outra por por fora fora. outra vez. Madre mía, esta Eres cociña... un desastre, Esta cociña tenme frito, Eres un desastre. Está... non pasou nada. Que Vou facer a desastre. É un fora de serie. Que Vou facer a desastre. pregunta de desastre, concurso con desastre. Xoanqui Ameixeiras para a xente que está na casa. Que legume utiliza Xoanqui hoxe na súa receita? Fabas negras. Fava negra, feixón. Fava negra. Fava negra. 664483419, chamade ao Voltas co Prato. Sabedes que repartimos 50 euriños. Que legume negra, ademais, utiliza Xoanqui Ameixeiras? Fava negra. Exactamente. Chamade, 50 euros en xogo. Non vimos Que pasou? non vimos o fondo do programa hoxe, Mira, Mira que chulo. ves? Adeus sardiña, loito na cociña. Que chulo, Me cago en diola. Mira, pai. Que pasou? Que pasou? Que pasa? Non sei nin que pasou, o sea. Aí está. Que pasou? Pasouche algo? No. Cortouse? No cortou, Estaba atendendo. Eso vai a cean, Bueno, é un... Gústame moito o Quedou dibuixo. chulo, sí, quedou chulo. Os dibuixos. Aí vai. E listo, aquí xa non frío máis, chega, non? Ahora apago, Sí, apagamos Despois aí, isto apaga aí, anda, tes fai aí o máis, favor. tes aí máis. Sí, Apago. No, isto no. aí está. Apago. Apago, aí está, listo. Teño isto e isto retiramos aí. Moi ben. Aí vai. Estou non intentando apagar, estáme costando, vale? Está che costando, non? Imos ir a Pontevedra. Paquita, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Ben. A ver, Paquita, que che parecen as receitas que... No, primeiro de todo, estás triste porque remata o entroido ou non? Non. Porque o tempo está malo. Bueno, eso é certo. Eso é que antes estaba falando eu cun compañeiro ali na porta da produtora que
traballar aquí dentro cando chove tampouco está tan mal. No. No. Está insonorizado, Claro, non escoitamos chover, tal. Onte a xente estaba por aí de trola no día festivo, pero tampouco estaba un día espectacular, nós estábamos aquí, non hai queixa, non, Paquita? Non me escoita, Paquita. Perdón. Non, Paquita, que non me escoita. Paquita. Escoítote. Vale, perdón. Sí que- Vale, sí que vale. te escoito. Veña, pois por 50 euriños dime que legume utiliza Xoán Cameixeiras na súa receita. Fabas negras. Moi ben, un aplauso para Paquita que leva os 50 euros da Voltas co Prato, moi ben. 50 euros que van para Pontevedra. Paquita, Gracias. mandamosche un bico moi grande. O mismo, gracias. Gracias por chamar, hasta loguiño. Gracias, Chao, chao. gracias. Hasta loguiño. Chao. A ver, que che pasou ca mayonesa porque a escondiches? Escondiches a mayonesa. No, teño mayonesa aquí, o que pasa que desde logo como atento. Claro, ten que temperar a mayonesa. Está máis líquida esa mayonesa. Ten que temperar, joder, a mayonesa. Esa mayonesa está tan bloque por abaixo. Xa cando vin, ovo ten que estar sempre temperado. Sí, polo que sea, verdad. O gritei da nideira, non sabes? Xa. Gritei aquí, e nada, non montou. Pero non pasa nada, Non pasa nada, home. Vai estar moi igual, bujana igual. Vale votar, serías capaz. No. Que vamos a ver? Bueno. Ahora non druxen de remosto. Non pasa pero isto nada. pasa. É a primeira vez que me pasa, No, pero Claro, que que non me monta. Pero sabes, a ver, Por iso iba confiado. non pasa nada, é a primeira, o sea, non é a primeira vez que pasa isto unha volta con Prato. Neste programa Ni pasa será a cousas. última. Sabes que un día Xulio Mato dalle unha volta á tortilla, bueno, Xa estamos. Sí. No programa 2, levamos 1000. e recordaremos toda a vida. No, ti. Como bo irmão teu, tencho Sí. que recordar toda a vida. Sempre hai un Senón non irmão sería tonto. bo irmão. Sempre hai un irmão É tonto. así. Que ti queres algo? Queres outro ovo, non? Queres que cho trae? No, vai, si, non te preocupes. Vai, Seguro? así, eu aposto que non. Aquí o interesante é isto. Estás seguro? Seguro. Despois non lle bote la Seguro. Non bota, non te preocupes, non te preocupes. Se me trouxera un ovo... E sigue dándolle voltas ao feixón como se tuvera algo que facer e xa acabou. Sí, xa acabei. Sigue aí, sigue aí. Veña, vamos co Isto está público. no lume, é simpático. Vale, Está no deixa. número 6, remexes ti. Vamos co público da Voltas con Prato, imos con Marcos. Venga, pala. A ver, ahora si aplaudides queda ben. No, espera, Marcos. Queda ben, Maxi. Aí. Cuidado con salir. No, xa está, Luís, podes ir con eles que eu xa quedo aquí hasta o final do programa, Xa non me levanto daqui. Non fallo. É que estou encantado. Home. Non sei, a xente ti mandache algunha foto ao concurso fotográfico gastronómico ou non? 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 Pois estás tardando. Ben. Estás tardando, tens que mandar así algo que... Porque cociñas? Sí. Gústache? Sí. Entonces, agora no entroido farías cousas. Algo. Pois sacas unha foto cando fagas algo e envíalo, ao mellor levas o libro da Voltas con Prato. Ajá. É un libro maravilloso porque non hai nada escrito por min. Entonces, non hai ningunha receita que poda ser mala. Entendes? Están todas bastante ben. Bien. Vamos facer unha votación coa xente que está aquí. Voulle pedir ao público, incluso á xente de Melide, imaginade, voulle pedir ao público que vote se pensa que a de Xulio Mato vai estar máis boa que levanta a mão. Os que pensen que a de Xulio Mato vai estar máis boa. A ver... Ui. Vale, e agora quen pense que o de Xoán Cameixeiras, incluso sin a mayonesa, vai estar máis bo que levanta a mão. A ver o resto do público. Aquí hai xente que repite. Bueno, hai alguén, Hai alguén... Ti non votes só. Ah, no. De momento, hai que probarlo. Ah, vale, de momento, de momento. Bueno, Xoanqui, confío na túa remontada porque sabes que o noso convidado vai tirando un pouco máis polos feixóns que outra cousa. Entón, veremos a ver. Queres ir ver de preto as receitas? Pois vamos con Xulio Mato, veña. Un aplauso para Marcos, que está con nós. Ponte aí do seu lado esquerdo. Bueno, aí está ben. Eu sigo confiando na miña receita, Ti máis o público, Ainda que levantara a mão cando dixo Xoanqui. Ti máis o público está moi contigo, Moitas gracias, vamos a por eso. Por que lle fixaxe así ao público? Porque eu tamén estou con eles. Foi Bueno, como- mira, foi temos... como- Cariño, este é cariño. Sí, Que sí. non sei onde tiña o micro, entón dixo, a ver se vamos facer... Estou con vos. Bueno, mira, temos aquí o guiso, vale? E agora, no último momento, xusto antes de emplatar, é cando vamos a botar este pan frito. Oh, para que quede Para crocante. que quede aínda, polo medio, un poquinho crocante. E mira, e xa o temos a salsiña que se nos poña negro. Rico. Isto xa é outra volta ao marmitaco. Isto non ten nada que ver con marmitaco. A Mira, ver. vimos para aquí. Claro, os guisos, os marmitacos están moi bons. Claro.
Ademais, neste caso, a pataca vai estar ao dente. Vale. Vale, que tampouco é o típico... Entendo que van dúas follas de loureiro por aí, Sí, no, pero o loureiro neste caso é ben, Sí, pero para comer non. Bueno, pero eso é... Non. Pero vamos poñer a base. Non queda moi ben, non? No, bueno, e por que non? Ti imagina a Marcos, mete... Ahora basta que o digas para que vayan as dúas follas. Hai un cacho loureiro. E sale en primeiro plano na televisión de Galicia, aí sacando o loureiro da boca, non queda ben. Conta como ensalada. Conta como ensalada, conta como verde. Claro, é verdura. Bueno, mira, vamos limpar aí o borde para que nos quede... Vamos a botar un poquinho de salsa. Ostras, eres ben agarrado, non enchiches nin o fondo do plato, Porque voulle poñer media ración só. A esta hora tirar de comer, verdad, Marcos? Non se che conoce o color da carteira. Bueno, co loito non comín desde a última vez, Ter un cucharón era unha opción, pero a mí non me acordou collela. Claro. Non, por eso ando así aos poucos. Xoanqui tamén podía ter 2 ovos e só tiña un. E cortouse. Bueno, vamos a ver. Mira, entón agora o que facemos é rimar para aí, vamos coller con cuidado. Ostras, non me acordaba nin da pescada. Pero por eso estou aquí. Non se nos vai. Que se che vai desmontar. Está, mira, que bonita. E agora por riba vamos a poñer un toquiño de tomiño e un poquinho de aceite de oliva. Pois un aplauso, señoras e señores, para don Xulio Mato. É ben negro iso, Que está de loito, pero segue sabendo cociñar. Vamos con Xoanqui Meixeiras. Vamos ver. Contanos. Bueno, pois listo. Vas a probar o mellor bacallau que comiste todavía. Que o saibas. Polo menos o que máis se vai crocar no padal. E se non xa verás. O punto de sal creo que me quedou perfecto. E despois, parece moi interesante, digo en serio, o de as fabas, porque as fabas é que debemos de comer legumes 3 veces á semana. E unha vez que o temos xa cocido, simplemente reservamos eso nun tupper e que é unha alternativa brutal para acompañar prácticamente calquera cousa. Así que... Incluso sin mayonesa. Incluso sin mayonesa. Sin mayonesa foi porque me vin para arriba, botar a negra. Pero aquí o objetivo é o bacallao, as pedras de bacallao. Vamos a dar tamén, como non podía ser de outra maneira, un aplauso a Xoanqui Meixeiras. Veña, vamos probar, man. Vamos probar. Por aí, por favor. Vamos lá. Aí, no cabeceiro da mesa, esa é a tua zona. Marcos ven probar, decidir cal das dúas receitas máis escuras neste día triste e frío que temos en Galicia, enterrando a sardiña, cal lle gusta máis. E nós, mentras tanto, imos coa pregunta de concurso. Que peixe, cando queres ti podes ir probando, que peixe utiliza Xulio Mato? Pescada. Que peixe utiliza Xulio Mato? Pescada. Pescada. 664 48 34 19. Ten boa pinta, Xulio. Xulio sigue vendendo, Xulio... Mira como está, que está... No, temos... Sigue vendendo, Xulio, está... Ai, mira como se desfai, mira como se desfai. Mira. Eu non vou dizer nada. Imos a nós. Carlos, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, Fran. Acábame de chivar que eres moi fan de Xoanqui. Sí, de Xoanqui. E de Xulio tamén, que o vivo en Porriño. De Xoanqui e de... vives no Porriño? No, en Mos. En Mos, vale. Pero bueno, que a Xulio Mato o vin fallándose en Porriño. No Porriño. Me gusta moito tamén, os dous millores cociñeiros tamén. Pero que foi, coa presentación do libro ou con show cooking ou algo así? Cociñando sería. Foi cociñando. Ou tomando un viño. Un show cooking. Unhas mostras ali de cociña. Ves? Podía ser tomando un viño tamén, podía ser. Despois sí. Carlos, veña, por 50 euros, que peixe utiliza Xulio no prato negro? Pescada. Moi ben, un aplauso. 50 euros que marchan para nós. Gran terra. Pois un abrazo por dous cociñeiros e outro para ti. Moitas grazas, un bico grande para ti, gracias por chamar. Gracias. Hasta loiño. Graciña. Chao, hasta loiño. E chegou o momento de Marcos de Almofrei, que ten que dicir quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe. Pois imos ver, ainda que os dos están perfectos, sorprenderonme. Eu sei que hai un deles que ten moitas fans, entón voume decantar. Pois Xoanqui Meixeiras! Bueno, señoras, señores, nos marchamos. Queden aquí e queden no que anda aí, que van pasar cousillas e que queden na Galega e as 10 a penalti na Radio Galega. Chao, chao. Mis energías gastaba, mejor no te bajo el sol ni te llevo a Nueva York pa' que no te pase nada. Mejor no te bajo el sol ni te llevo a Nueva York pa' que no te pase nada. Ahora sí vas a repetir poto. Poto. Eso es.